Cabo de Cruz conquistou 5 títulos do Campeonato Galego de Bateis, onde tamén firmaron un bo papel as embarcacións do Náutico de Boiro, Rianxo, Puebla e Esteirana, que estarán presentes tamén no Campeonato Nacional. O remo volveu a tomar o protagonismo na comarca coa disputa do Campeonato Galego de Bateis. As augas que bañan o porto da Pobra do Caramiñal volveron a converterse en campo de regatas, polo que pasaron centenares de participantes nunha gran xornada para o remo. O público encheu os arredores para ver as finais autonómicas que ata en 5 categorías foron para Cabo da Cruz. Os bateis crucenses firmaron os mellores tempos, facéndose así cos títulos nas categorías infantil, cadete e sub-23 femenina e absoluto masculino. Ademais, o seu filial, o Náutico de Boiro, foi o mellor no cadete masculino. Ademais, Cabo colgouse a prata no infantil masculino e o bronce no absoluto femenino, e o Náutico de Boiro foi tamén segundo no infantil femenino, polo que estarán esta fin de semana no Campeonato Nacional. Outro dos equipos que ondearon bandeiras foron Tirán, Mecos, Amegrove, Chapela, Vila de Cangas, Robaleira e Urme, Unión de Muros e Esteirana, que foi a mellor embarcación no xuvenil masculino, categoría na que Puebla foi terceiro. O equipo local tamén se fixo con 2 subcampeonatos e outro bronce. Rianxo subiuse ao segundo caixón no sub-23 femenino e a Esteirana quedou terceiro no alevín femenino, polo que os dous terán representación no Campeonato Nacional, onde non estará o Náutico de Ribeira ao firmar un 5º posto. Esta fin de semana a Pobra converterase no punto neurálxico do remo nacional ao albergar o Campeonato de España.